Pois isto é a corte da claro, exactamente. A Fundación Xosé Neira Vila celebra, con motivo do 97 aniversario do nacemento do escritor, o coloquio Cartas de vellos amigos, Neira Vilas e Carlos Velo. Nesta ocasión interviron Fernando Redondo Neira, presidente da Fundación, e Mónica Vázquez Lopo, xornalista e membro da Fundación Carlos Velo. Boa tarde a todas e a todos. Pois un ano máis nos reunimos o 3 de novembro, o día de Neira Vilas, o día da leitura, o día da leitora da leitura. Imos xa para, máis de 10 anos, non? Imos celebrando o día 3, que sempre aquí había un acto literario, e unha delicia, pois, repetir un ano máis e contar con todos vos o día de hoxe. Sabemos que no longo de Galicia chegan as noticias que se está celebrando o Día de Neira Vilas en bibliotecas, en escolas, e hai moitos leitores e leitoras que siguen traballando na divulgación da obra de Neira Vilas, fundamentalmente de Memorias do Neno Labrego, que, como sabedes, hoxe nos a ver aquí, e xa vos adianto que estades todos convidados, todas convidadas a ler un fragmento da obra. A obra que tanta repercusión tivo, como ben sabedes. E, ademais, é un ano tamén especial porque temos con nós a unha fundación amiga, creo que así nos podemos chamar, a Fundación Carlos Velo, que ven desde Cartelle, no provincia de Ourense. Está con nós Mónica Vázquez Lopo, xornalista, e tamén membro da Fundación Carlos Velo, e está Laura Carlos Velo, cineasta mexicano-galega, podemos xa tamén considerala, Laura Gardos, neta do gran cineasta Carlos Velo. A idea, o obxectivo era, pois, afondar na relación de amizade que mantiveron Vilas e Carlos Velo. Hai algúns puntos, creo que de interese coñecer para comprender moito mellor que supuso para un e para outro esa relación que mantiveron ao longo de moitos anos, fundamentalmente a través de cartas, as cartas que están recollidas neste libro que tedes aquí, Cartas de vellos amigos. E entón, benvidos aos da Fundación Carlos Velo, e entón, vou dar a palabra en primeiro lugar a Laura Gardos, que nos gustaría que nos falaras brevemente da importancia e significación deste cineasta de Cartelle, que traballou nos anos 30 en España, fixo aí documentais e logo seguiu traballando en México. Vale, pues hola, buenas tardes a todos. Pues me toma un poco de sorpresa con esta exposición, pero bueno, ahora que veníamos por el camino, ¿no? Que venía con Armando en el camino, me venía preguntando, bueno, ¿qué pasa con todas estas cosas que se van creando, no solo a lo largo del camino en el que uno va por el coche, sino a lo largo del camino de la vida? ¿Qué pasa con estas fundaciones? ¿Qué pasa con estos proyectos que vamos creando e inventando? Y bueno, pues me parece entrañable desde el punto de vista no solo como nieta de Carlos Velo, sino como lo que me toca a mí de mi parte gallega por genética. Me parece entrañable que existan estas fundaciones, que existan estos espacios que acojan a las figuras tan importantes que han pasado por nuestra cultura, por nuestra literatura, por nuestra propia historia, ya sea en el mismo sitio o en el fenómeno del exilio. Entonces, pues me parece como algo muy loable, ¿no? El rescatar la cultura, el rescatar la historia de lo que nos han dejado nuestros antepasados, lo que ha sido, lo que somos ahora hijos, nietos, los que serán los bisnietos y así sucesivamente. Es como esta batuta, ¿no? Esta estafeta más bien que vamos dejando para mantener la memoria viva. Y yo, como parte de la Fundación Carlos Velo, pues también me siento orgullosa de pertenecer a ella y me siento comprometida también para darle continuidad y darle vida. Puedo comentar que cada año en Cartelle, en Orense, la provincia de Orense, se hace un foro, el Foro Carlos Velo, en el Liceo de Orense, que principalmente organiza Armando González, y en el cual proyectamos materiales, películas
que han sido filmadas por Carlos Velo o las que hablan sobre Carlos Velo. Este año fue muy interesante porque se trajeron materiales que no eran tanto dirigidos por él, sino en los que él hablaba sobre su propia obra, hablaba sobre su experiencia como director en sus largometrajes, como torero, como las producciones que hizo en México de Torero, Pedro Páramo, su relación con Luis Buñuel, ¿no? Todas estas figuras tan importantes en la cultura de esos años, en la ruptura histórica, política que afectó a tantos, en este caso a tanta gente, tantos españoles que tuvieron que salir, concretamente hablando de gallegos, ¿no? Que tuvieron que salir al exilio. Y pues hemos intentado hacer un recorrido a través de su propia obra para mostrar los materiales de Carlos Velo, tanto en su época en España como en México. En el caso de España, de las películas que hizo en Galicia, podemos hablar de las que hizo antes de que tuviera que huir de Galicia en el año 39 con la Guerra Civil Española, y que fueron Galicia, Almadrabas, el mar, ayúdame, el Escorial y Fernando Fallude, por favor, porque, claro, yo era mi abuelo. Como sí, tiene una tesis, claro. Entonces, creo que ya, sí, bueno, a nivel de materiales, claro, se puede hablar infinidad de películas que hizo, muchísimos materiales, ¿no? Que claro, la tesis están ahí por escrito, vamos, ¿no? Pero que hay dos épocas, ¿no? Lógicamente, dos épocas muy importantes, el antes y el después, ¿no? De esta ruptura y de esta separación y de abandonar su propia tierra y pues hacer vida del otro lado del Atlántico, donde pues los que nacimos ahí seguimos intentando mantener su memoria desde allá y claro, viniendo a preservarla aquí mismo, ¿no? Sí. Entonces pues para mí es un honor estar aquí y agradezco mucho la invitación y el poder estar en este sitio y conocer la Fundación. Gracias, Laura. Bueno, Gracias, en todo caso, efectivamente, bueno, Carlos Velo quedou como o creador en España, o primeiro cineasta que construiu, que fixo cine documental en España nos anos 30, era galego, era de Ourense, e foi amigo de Neira Vilas. Entón, por iso estamos aquí todos juntos hoxe. Claro. Bueno, Mónica, a relación da quizá de Neira Vilas, Carlos Velo, que quixeras ti destacar, por exemplo? Bueno, gracias a todos por vir, gracias á Fundación Neira Vilas, a Fernández, por convidarnos a nos neste día que é moi especial, porque estamos de aniversario, e decir que tamén Carlos Velo, que tamén naceu o 15 de novembro, entonces estamos nun mes que viñamos falando antes, no que pasan moitas cousas neste mes, que é o nacemento de Neira Vilas, tamén en breve será o 10º aniversario do seu falecemento, e bueno, o 15 de novembro que naceu Carlos Velo, casi 20 anos antes que Neira Vilas, pero eso non impediu que ese xerme desa inquietude cultural, esa inquietude por levar as nosas letras a cultura e todo, e aquí despois no exilio, na migración, pois fueron esa unión, e sí que no libro de Cartas de Vellos Amigos recollese algunha desa correspondencia que mantiveron, que falaron entre Carlos Velo e Neira Vilas, que atestiguan que sí se coñeceron e que sí que Vieiros, que estamos aquí, tamén foi un dos motivos que os uniu. Esa é a primeira revista de Vieiros, esa primeira edición. Exacto. Bueno, efectivamente, sobre esa relación de amizade, eu xa destacara naquele encontro que tivemos en Ourense, recordas que hai un momento culminante, un momento moi importante na vida de Neira e de Anicia, que é o seu traslado de Buenos Aires a Habana. Esos 3 días. Claro, ese cambio de ciclo vital, ¿no?
Viaxaron de Buenos Aires a Cuba, vía México, e en México estiveron 3 días acompañados por Carlos Velo. E Carlos Velo lles ensinou a cidade, os murais de Sequeiros, de Bizarro Sequeiros, Rivera, os grandes muralistas mexicanos. E Neira Vila sempre recordaba aquelas datas e a admiración polos artistas mexicanos que Velo lles mostrara. E entón creo que ese punto de inflexión na vida de Alicia Pepe pasa por esa amizade con Carlos Velo, que os acolleu en México nese momento de tránsito, un momento clave, un punto de inflexión na vida de Neira Vilas, e a amizade que viña de tempo atrás, eu entendo que fundamentalmente da organización do primeiro Congreso de Migración Galega en 1956, esta viaxe a Cuba no ano 61, pasando por México, pero anos antes, no 56, Neira Vilas está na organización do Congreso de Migración Galega, onde Velo non foi, pero enviou unha importante comunicación, que coñecedes de sobra, todo un programa de actuación cinematográfica en Galicia, un programa moi completo de formación, de producción, de divulgación do cine, algo un tanto utópico para a Galicia da época, a Galicia dos anos 50, era un tanto utópico, pero era grandioso, era fantástico o programa que ele ofrecía de unha maneira moi detallada. Antes estábamos comentando que, bueno, Velo antes que cineasta era científico, e iso se nota no seu traballo, en como todo era moi medido, moi calculado, moi pensado, con moito esquema, onde cada idea estaba perfectamente expresada. En esa comunicación que enviou a Argentina, ao Congreso de Migración Galega, ali estaba. Eu coñecino esa ponencia, ese congreso por Neira Vilas. Era secretario da organización daquele congreso, coñecía todas as comunicacións que se presentaron ali, que viñan de toda América, de parte de Europa, e aquela era a única comunicación. Había todos os temas que ten que ver ca política, economía, cultura galega, estaba ali nese congreso, pero de cine só había esa aportación de Carlos Velo, que moitas desas ideas novas recupera para o seu proxecto dunha televisión en Galicia. Repito, aí xa moitas das ideas que tiña sobre o cine están expostas aí. E entón, bueno, pois eu entendo que a amizade procede dese momento, e logo das cartas que empezaron a intercambiarse fundamentalmente para colaborar nesta revista, a revista Vieiros. Esta é unha revista, vamos a mostrar un pouco, non? Esta é un facsímil dunha revista absolutamente luxosa que se editaba en México nestes anos 50, 60, dirixida por Carlos Velo, Florencio Delgado Urriarán, a quen se lle podía das letras fai pouco, e José Caridad Mateos, que creo que era arquitecto. E entón, Neira Vilas publicou aquí unha serie de contribucións. En fin, non sei se queres comentar, pero a mí chamou a atención que nunha das cartas Velo lle pedía que enviase textos teóricos, ensaios de tipo económico, social, cultural, reflexión sobre a realidade galega dos anos 60, que era o que preocupaba a Velo, o seu grupo galeguista de México. E Neira Vilas, sin negarse, onde se sentiu sempre máis cómoda enviando ficción, relatos de ficción. Entón, enviou, teño aquí anotado, finalmente en Vieiros está publicado 2 contos, O Castigo e Como é o Mar. Como é o Mar é un relato que logo vai formar parte do libro Xente no Rodicio, e logo tamén envía un poema A Débeda, que acabará integrándose tamén no libro, estaba publicado xa en Inquedo Latexar, que é do ano 69, e logo está tamén publicado en Poesía Recadada. En fin, quero dicir que Neira Vilas, efectivamente, a súa tendencia sempre foi máis cara á ficción, á literatura, era o seu afán, non? E non tanto o que lle solicitaba a Carlos Velo. Chamou a atención o que eu pedía e o que lle enviaba o outro, non? Eu pregúntame, coñecíades a figura de Carlos Velo? Sabíades da importancia que tivo como cineasta, guionista, productor? Imaginados que agora que nos somará os Mestre Mateo, pois aí concederonlle un Mestre Mateo en 1983, a coa volta. Si pensamos en Toledo, foi precandidato aos Óscar, algo que foi Oliver Lasse fai uns poucos, pero eso vémolo hoxe en día. Pero imaginadvos isto, botando a vista atrás, da importancia que tivo, de ser a primeira persoa en facer documentais, ademais con esa cuadriculada, porque realmente estudiou biología, pero amor a biología
e a fotografía, o audiovisual, o cine, pois foron parellas. E todo comezou tamén como en plan broma, conseguíndolle para Buñuel unhas formigas vermellas para a súa película, para el perro andaluz. Entonces, como a veces os camiños, como tal ti comentabas, os camiños para vir aquí se che van cruzando e te van levar o que realmente nacen ti. A biología, pero ao final acabou sendo audiovisual, pero xuntáronse ambos mundos e sentaron as bases do que é audiovisual hoxe en día para moitos. Pese a ser descoñecido aquí, é moi recordado, é moi importante en México, tendo academias, tendo todo, entonces, sí. Pois algo así traído a día de hoxe para que vexades un pouco comparando co día de hoxe o que significou Carlos Velo no seu momento e o que é hoxe en día. Claro. Sí, bueno, non sei se queres engadir algo máis. Por exemplo, eu lendo as cartas últimamente, a relación con Carlos Velo está en Milleiros, está naquele Congreso de Migración Galega e está tamén na entidade Follas Novas. Follas Novas era unha empresa que Neira Vilas e Elisa fundaron en Argentina, era unha entidade fundamentalmente distribuidora do libro galego en América e circunstancialmente editora. E entón, a través de Follas Novas, Carlos Velo solicitaba a Neira Vilas que distribuira Vieiros, que axudara a distribuir e difundir Vieiros en Argentina, e así o fixo. E logo, incluso cando volveu a Cuba, cando se trasladou a Cuba, Neira Vilas, nas cartas, Velo lle preguntaba: e agora que pasa con Follas Novas? Quen nos vai axudar en Argentina a distribuir? Quen está ali ao cargo? Ao cargo estaba unha señora chamada Elsa Fernández, escritora tamén, pero desgraciadamente Elsa morreu pouco despois, morreu moi nova despois de que se foran Alicia e Pepe para Cuba, e aí se cortou un pouco a conexión que había con Argentina a través de Follas Novas para a distribución de Vieiros. E lendo as cartas, pois vexo que Velo afirma que recibiu exemplares, entendo que os enviou Neira Vilas encargou que os mandaran a él desde a editorial. Ten exemplares de Memorias do Neno Labrego, do poemario Inquedo Latexá e de Historia de Migrantes. Que lendo que tiñas exemplares, me pregunto se a Fundación os conserva ou sabe si os tenes vos ou si en México os exemplares que enviou Neira Vilas a Velo dos seus libros. O sea, todo o material que tiña Velo que quedou na familia foi a través da súa última muller, non? Foi enviado á Fundación esta de Vigo, a Penzol, non? E entón todo ese material de Velo, o que quedaba de Velo, que non levara a Teresa, a filla, pois está na Fundación Penzol. E a verdade é que descoñezo o que hai na Penzol de Velo. O que sí, do que quedou nas mãos de Teresa, pois pouco a pouco a Fundación vai sacou hai 2 anos o libro das cartas do correo, das que se recuperaron, que serían máis ben cartas familiares e de amigos de Velo, non? Porque outras tantas, como por exemplo as cartas do Neira Vilas, non estaban nese paquete. Probablemente esas estean na Fundación Penzol. Bueno, pues nada, sí. Iremos a vivir ya. Tenemos que ir a bucear. Na casa de Velo non está. No, ya nos consta. Buscamos tesoritos. El año pasado estuvimos, Mónica y yo porque la Fundación tiene, creo que bastantes libros científicos de ciencias naturales, de medicina. Sí, el año pasado, justo por estas fechas, estuvimos Mónica y yo en la casa de Cartell, en la casa natal de Carlos Velo, y bueno, en una labor de limpieza, de clasificación, de inventariar todo lo que había, y claro, son libros que venían desde el padre, desde los padres de Carlos Velo. Entonces, claro, muchos libros de medicina, de ciencias, después vienen los libros de biología, de los estudios de Carlos Velo. En inglés, alemán. Y en idiomas distintos, y bueno, hay un acervo ahí importante de literatura de todo tipo. O que se atopou nesa pesquisa que fixeron Mónica e Laura foi
o da o da Rovira, non? O sea, a Colmena Rovira, que foi a base da súa tese de doutoramento, ainda que a fixo filmada, e un dos fundamentos da tese foi este libro da Colmena Rovira, que ahora lo que necesitamos encontrar es la tesis. Exacto. Pero esa, como estaba en 35 milímetros, o celuloide non aguanta tanto tempo, non? Pues no sé si aguante o no, pero el caso es saber dónde está. Euskala. Si alguien la encuentra. Bueno, mira, logo hai outra carta, probablemente a carta máis interesante que envía Pedro a Díaz Vilas, que envía como membrete do Consello de Galicia e Delegación de México, unha carta enviada por que se chama un broker, non se puxo no correo, sino que enviaron en man de alguén que viaxou de México a Cuba e allí le entregou a Díaz Vilas. Bueno, aquí diquen exactamente. Esta carta vai pola man de Federico Álvarez, do Instituto do Libro Cubano, xenro do serio escritor Max Sau. Xenro de Max Sau. Entón, esta é unha carta que merece a pena destacarse porque Max Sau, o gran literato español exiliado en México, fixo un libro monumental sobre Luis Buñuel, comentabas a Buñuel fai un pouco, non? Un libro onde, además foi reeditado fai pouco con material inédito, pero un libro cunha longuísima entrevista con Buñuel e logo entrevista a preto de 50 persoas máis. Hai 50 entrevistas máis de persoas que coñeceron ou colaboraron con Buñuel. Max Sau tiña intención de facer unha biografía sobre Buñuel e acabou facendo esta especie de libro que quedou incompleto porque non deu abarcada tanto. É un libro inmenso. E entón, Belo intenta axudar a Max Sau a redactar ese libro, non? E escribe a Pepe Díaz Vilas para pedirlle información acerca do pai, o pai de Buñuel. O pai de Buñuel estivo emigrado en Cuba, onde fixo cartos, onde se fixo, non sei se rico, pero bastantes cartos. E con eses cartos volveu a Calanda, na provincia de Teruel, ali casouse, e ali nacen os seus fillos, entre eles o cineasta. Entón, con todos os cartos, fundou a súa familia, fundamentalmente cos cartos feitos en Cuba. E entón, logo sabemos que Buñuel fai a súa gran película, El perro andaluz, con Dalí, con Salvador Dalí, que é a gran película do momento surrealista en todo o mundo, da historia do cine. E esa película foi feita cos cartos que prestou a familia, que prestou o pai, os cartos que fixo en Cuba. Cos cartos feitos en Cuba vais a facer a gran película surrealista da historia do cine, que fai Buñuel. E entón, Belo pregúntalle: podrás ti por aí indagar, investigar exactamente que fixo este home aquí en Cuba? Que se dedicou o pai de Belo en Cuba? Como fixo tantos cartos? Porque di por aquí, fixo a súa fortuna na Habana polos anos 1870 a 1898, unha tenda de efectos mariños, ubicado na rúa Lamparilla 3. E logo digo, xollo e averiguar calquera dato, ainda anecdótico, sobre as actividades do pai de Buñuel, pois hai indicios de que tivo certas actividades de negreiro, decir, traficaba con esclavos, o pai de Buñuel. Isto sí que é absolutamente surrealista, que a película surrealista de Buñuel fora financiado por tráfico de negreiros. E entón, eu cando li isto, que madre mía, menuda noticia, non? O que non sabemos é que averiguou exactamente Díaz Vilas. Non sabemos. Nos quedamos con as ganas de... Probablemente Pepe, que era moi obediente, ¿verdad? Algo faría, algo indagaría, preguntaría, porque se dedicou a eso toda a súa vida. Pero exactamente sobre isto non temos a noticia exacta. E entón... eu recordo que falaramos en Goguense disto, que quedamos, bueno, a ver se algún día entre todos somos capaces de averiguar que averiguou Pepe Cuba, se averiguou algo acerca desta noticia. Somos rebeldes para vos. Bueno, era simplemente algo, creo que anecdótico, simplemente cruzar vidas e actividades entre Neira Vilas, Max Sau, Buñuel, o pai de Buñuel, o traballo de Negreiro, que relación entre todo eso, a gran película surrealista da historia do cine. Bueno, hai que dar. Por algo la hizo, ¿no? Con ese padre. En fin, non sei se queres comentar algo máis sobre a amizade de Neira Vilas, Carlos Belo. Que se vos decís, tengo que aquí que es familiar directo. Bueno, tienes son de los familiares, los indicados.
Bueno, Podes entablar a correspondencia agora, vos tamén. en todo caso, si queres comentar tal son, seguimos rematando con este coloquio, que, por suposto, aberto a participación de quen queira intervir, que nos gustaríamos tamén coñecer as que nos Dinamarca, as actividades últimas que están a realizar. Bueno, pois recentemente sí que se fixo o foro que antes vos comentaba. É un foro, son 3 jornadas nas que cada ano pues, van variando un pouco a temática. Este ano foi un pouco detrás da cámara, ese Carlos Belo que hai detrás da cámara. Entregouse o Beliano de Honra, que no seu momento estivo no marco do Festival de Cine, que bueno, é un reconhecemento ás persoas dentro do ámbito cultural, destacar. Este ano foi a Xosé Lois Méndez Ferrín, Xosé Lois Méndez Ferrín. Bueno, por desgracia non o puido vir recoller, pero sí que tivemos a un membro do Padroado que recolleu no seu nome. Outra das cosas que están aí plantexarse é unha edición dun novo libro, máis actividades culturais temos que apoiarnos entre fundacións, como ya decía, tanto coa Fundación Neira Vilas, como pode ser a Fundación Vicente Risco, que foi un dos que inculcou o galeguismo a Carlos Belo, coa Fundación Antón dos Saladíguez ou coa Fundación Montero Pedrallo. Pero creo que é moi importante estas fundacións en lugares cativos, pequenos, porque a cultura non sempre hai que ir a grandes cidades, hai que a veces achegar aos lugares máis pequenos que de onde saíron ao final. Todos somos uns nenos de aldea, ás veces eses nenos de aldea tiveron que emigrar polo que fose ou así, pero a pegada ya a súa casa, como Neira Vilas no seu caso, sempre volveu aquí. Entonces creo que tamén é importante que así como vos facedes desde este lugar, pois se encartelle no que é a sede da Fundación Carlos Belo, que está en parte xa restaurada, pois se fagan actividades tamén ali. Agora está en proxecto de esos arquivos todos clasificados, facer unha pequena biblioteca, poder facer igual algún ciclo de cine, algunhas residencias artísticas, o que se poida ver, según o presuposto, os orçamentos e todo, pues poder darlle vida e seguir dando a coñecer un pouco Carlos Belo, a súa figura, que igual que a vos, igual que pasa moitas veces, máis coñecido alén dos mares ca na propia Galicia, pero como pasa en tantas veces, en tantas ocasións con ser de destacar, que teñen que vir de fora a valorarnos. Moi ben, moitas gracias. Bueno, efectivamente, a figura de Neira Vilas e Carlos Belo xa lo teñen en común, é o que acabas de dicir. Agora, a día de hoxe, sendo as fundacións no medio rural. No caso aquí na provincia de Pontevedra, no caso de Carlos Belo en Ourense, é o que teñen en común, todo o que acabas de dicir, efectivamente, crear cultura nestes lugares pequenos, a través destas figuras senlleiras, verdade? E logo, lembrar un pouco o pasado, digamos, os dous, que tiveron que facer a súa obra na diáspora. No caso de Belo, exiliado da Guerra Civil, no caso de Neira Vilas, emigrante, económico, él decía con matices económico, pero sobre todo para poder estudiar e formarse, por eso emigrou, verdad? Entón son as dúas caras da diáspora, emigración e exilio, que se xuntan estas dúas figuras que proceden do ámbito rural, efectivamente, que foron queren de facer unha obra literaria nun caso, unha obra cinematográfica nun outro, pues, que chegaron ata onde chegaron. Bueno, non sei se alguén se quere desconectar algo, alguna pregunta aos membros da Fundación Carlos Belo. Se non, pois, damos por rematar este coloquio. Non sei se queres comentar algo máis. No, yo tenía la curiosidad. Esta edición, ¿quién la...? Pero de terra nosa. Terra nosa. Edición a nosa terra. Nosa terra, sí. É unha edición facsimilar. Sí. A revista Vieiros, que só sacou 4 números, creo recordar. 4 números, pero unha revista espectacular, de contido, de diseño, como a mellor revista da diáspora galega. Sí, bueno, además del contenido, de la calidad, ¿no? Y de la difusión y la extensión que tenía. Exacto. Cultural. Exacto. Aí tamén, bueno, efectivamente, outro lugar onde se xuntaron as figuras de Belo e de Neira Vilas. Sí. Moi ben, bueno, pois, se non máis preguntas, se non preguntas, pois vamos por rematar o coloquio e un aplauso á Fundación. Posteriormente, varias persoas procederon á lectura continuada da obra de Neira Vilas, Memorias dun neno labrego. Eu son Balbino, un rapaz da aldea, como a quen di, un ninguén, e ademais pobre, porque da aldea tamén é Manolito, e non hai quen lle tusa, a pesar do que lle aconteceu por causa miña. No verán ando descalzo, o poquente dos camiños faime alancar. Magóanme as áreas e nunca falta algunha brocha para espetárseme nos pés.
Érgome con noite pecha, ás 2 ou 3 da mañá, para ir cogando, restrebar ou xuntar mollos. Cando amañece, xa me doe o lombo e as pernas, pero o día comeza, sede, sol, moxardos. No inverno, frío, ganas de estar arreo o pé húme, muños apeados, faladurías de neves e lobos, os brazos son coma, espeteiras para engolar farrapos, murnas fridas, dedos ententos. Quen saben disto os nenos da vida? Eles ignoran o que eu penso mentes boto o corpo un burrucho de caldo con broa, ou o que sinto cando estou no monte pingando, aterecido, vendo por entre a chuvia un fantasma retemoso en cada árbore. Muy bien. Bueno, gracias, Laura. Aplaudimos, si me permites, como excepción, por ser Laura. Que No, bueno, gracias. Pero vamos a deixar os aplausos para o final. Sí, sí. E tamén temos aquí café. É que vai ser o seguinte. Vai non me hables mal. Que vai ser o seguinte. Sí, porque eu sei unha marviña. Tome un paralelo esa marviña. A aldea é unha mestura de lama e fuga, onde os cans ouean e a xente morre cando está de Deus, como di a marviña. Os rapaces somos tristes, enredamos, corremos tras dos foguetes e ata rimos, pero somos tristes. Tema a pobreza e os trafegos da terra aniñados tan sólidos. Eu quixera andar mundo, ir por mares e terras que non coñezo. Nacín e creíme na aldea, pero agora sinto a pequena, estreita, como se vivise nun cortizo. Teño pensamentos que non lle podo contar a ninguén. Algúns non me entenderían e outros chamarían todo. Por iso escribo. E despois durmo como unha pedra. Quedo desatrafegado, libre, como se me quitasen de enriba un bocoi, cousas miñas. E tamén de Smith, o capitán que estivo na guerra e cando voltou para casa, puxos a escribir todo o que lle acontecera. Aquí está nun libro que me trouxo o landeiro. Se eu fixese un libro, nin falar, o gallá que me atope no caderno, daríame vergoña, e non é para menos, porque nel valeiro todo o que sinto, moi pouca xente fai. Todos abren o peteiro para dúas cousas, para decir a verdade ou para regarse dela. Na miña casa non me comprendían, e outro tanto aconteceme na landeiro. Isto é o peor que lle pode suceder a un, pero a moita xente non se lle dá. Eu non sei se esvalío, vexo o mundo de arredor de min e adoezo por entendelo. Vexo sombras e luces, noveiros que viaxan, lume, árbores. Que é todo isto? Ninguén me di, poño por caso, para que serven as estrelas, nin onde morren os pásaros. Sei de certo que moitísimos anos antes de nacer eu xa había sol e penedos e fuxía auga polo río. Estou seguro de que todo seguirá igual despois de que eu morra. Virá máis xente, e máis, tripando uns nos outros, esquecéndose adrede dos que morreron, como se non houvesen vivido. Escribir no caderno, quen o diría? É como baldeirar o corazón. Parece un milagre, pois a fin de contas non pasa de ser unha conversa comigo mesmo. Pero para min é un milagre todo, desde as pingueiras da chuvia ata o canto do grilo. Aínda que se me ocorre facer un libro, como fixo Smith, de pouco valería o que contase. Smith estivo na guerra, eu son apenas o neno, como me chaman na casa. Son Malvino, un rapaz de aldea, un neno. Perdido. Neno, Balbino, son as primeiras chamadas que recordo. Miña nai e máis a tía Carmen que baixaban a Valmontes polo agro. Os seus berros batían na canteira que hai na outra banda do río. Sen facer caso de camiños nin carreiras, corrían a treo crevando millo. Era despois de xantar, o sol queimaba, zoaban alcoizados os cabalos. Que será do neno? Que iría no río? Aí San Antonino nos valla. Na véspera, dera meu pai unha somanta por lle enfarruscar a cara con feruxe ao neno do señor. Un rapaz moi limpiño que come pan trigo, bebe leite con café e non se ten que ir cedo para levar o gando a pacer. Meu pai non quixo saber o que Manolito me fixera delantes a min. É o neno do señor e abonda. Pero por máis que o sexa, pareceme que non ten dereito a darme os seus zapatiños novos nas canelas, nin cuspirme.
nin dicir que se eles queren, nós teremos que deixar a casa e as leiras. Coa rabecha deiteime sen cea e botei a noite esperto, chorando. Tiven mágoa de min por ser un neno pobre. Os pobres de todo que andan polas portas esfarrapados e ás veces ata rouban patacas ou millo para comer están mellor. Aturan os de fora, pero non os da casa, que queren andar ben co amo, porque eles comerán ou non, terán ou non terán focos, pero están libres do Señor e de Manolito. Pola mañá erguíme canda todos. Fun con meu pai ao monte. Notoume que andaba que loutrado, pero non me dixo nada. Eu mostrei cara de ferreiro. Voltamos, sen dar fala, cando os bois comezaron a encrevar o rabo coa mosca. Despois de xantar marchei para a eira. Seguiu a tía Carmen, pero cando me veu rebalvado á sombra, no paial volveuse. Entón, botei o cancelo fora, atravesei o camiño e metíme no agro. Seguí por entre os renques de millo. Caminaba devagar, o millo cubríame, xa non podían verme. A terra estaba dura, algúns cadullos esfarelábanse debaixo dos meus topos. Andei. Debía estar preto do río, pois chegou ata min o balbordo da auga na presa do moinho. Senteime, quitei os pocos e desabotoei a camisa. Estaba canso e o sono venceume. Dormín un bo anaco, non sei canto, e acordei mentre soñaba que Manolito corría tras de mí cunha escopeta. Poida que anden na miña busca, pensei, pero non me importou. Meu pai foscábame sen ter porqué e eu quería demostrar que non lle teño medo. Por eso fuxira, e xa daquela irme para lonxe, xa non quería levar a Manolito. Puxome a facer moreas de terra, sempre me gustou xogar coa terra. Estaba morna a da tona. Ademais, abaixo guardaba algunha lentura. Primeiro fixen un valo, despois unha ponte con follas de millo e barba de mazarocas por derriba, o xeito de chan e orelas. Foi cando aí que me chamaban. Erguíme de súpeto, pero volvíme a nagar. Neno! Os primeiros berros viñan da banda do camiño, despois pareceume que saían do resío. Seguín no meu trafego de amorear terra coas mans, tamén construí un forno de croios e arrinquei millo para poñerlle de arredor. Non me movería de allí. Fixen a promesa de fuxir para sempre da casa, se meu pai me volvía a zoscar. Balbino! Sentino por miña nai e por a tía Carmen, pero que se amolen. Elas tamén me tiñan bourado e ademais facíanme rezar. Todos son contra mí, dende o padriño ata meu irmán Miguel, que ainda na véspera de irse para América torroume dos pelos porque andei na caixa das ferramentas. Por a tardiña andaban buscándome todos os da casa e tamén algún veciño. Berraban preto, lonxe, no agro e nas corredoiras. O meu nome foi e veu polo aire en toda a aldea. Xa se fora o sol e ainda non me atoparan. Moita xente que non lle importaba de min andaba na miña busca. Era como se procurasen o raposo, ou lle quixeran dar caza ao porco bravo. Eu, mentres, seguía facendo pontes e fornos, xuntando croios e esfarelando cadullos. Anoitecía, cando sentín bafexar detrás do meu lombo. Despois dun maino ruxido de follas de millo, revireime. Era Pachín, o can. Pachín tamén me buscaba, e deu comigo. Traguía a lingua fora e viña fatigado. Achegóuseme con agarimo e comezamos a trizar os dous. Queríame falar, queríame dicir de algún xeito que me buscaban, e dei a entender que xa o sabía e que tanto me tiña. Pachín deu en choutar ao meu redor. Esbargolloume as pontes, rifeille e quedouse engruñado, como pedindo perdón. A noite caeu de súbito sobre do agro. Barullaban os grilos e as ras. Espreguiceime, puxemos topos e vagoroso fumindo leiras arriba. Pachín ceibou un ladriño de amigo e seguiu a miña beira. Cando ia atravesando a horta, escoitei un berro lonxano que me chamaba. Entrei na casa, non había ninguén. Semellaba un cemiterio, unha campa baldeira. Deiteime na cama, soñei con Manolito con meu pai. Os dous andaban a enredar o un co outro e o señor divertíase, mentres eu choraba. Choraba e ninguén facía caso de min. Ninguén ollaba as vaguas que me relucían as fazulas, caían no chan e fuxían cara ao río, por entre os renques do millo. Pachín seguía a miña beira como se quixese falarme ou chorar comigo. Cando abrín os ollos, vin máis de 10 caras alrededor de min. Enxoguei as vaguas coa camisa, Pachín fitoume dende a beira da cama. Pasei unha man polo pescozo e volvín dormir. Sí. Diante ia un home coa cruz. Seguía outro co pendón e despois o estandarte, santos, o cura, vellas que rezaban, rapaces, que sei eu,
como a todos os anos. Tocaban os gaiteiros unha marcha, a mesma de sempre. Cada tanto, un home arrimáballe o chisqueiro a un foguete de 3 estalos. Os rapaces corrían tras da canadela e cando a pillaban sentíanse triunfadores, como se tivesen atopado un tesouro. Querían o fío para facer cometas. O sacristán repenicaba baixiño as campás. Cóstame un pouco porque vexo mal, Pois se por el digo que vais a liar, que vexo mal. Unha palabra casi que estou deixando. Que aí te baixo da un poquillo, O sacristán repenicaba baixiño as campás. Baixiño para que a xente atendese á procesión, para que as vellas rezadoras poidesen pasar as doas do rosario e escoitarse unhas ás outras, facendo o labor xuntas, como se facía a sega ou a malla. Eu rabeaba por ir tamén á procura de foguetes, pero nunca me deixaban. O padriño veña de contarme a historia daquel rapaz que perdeu as mans por coller unha granada sen estalar. E miña nai arretegábame contra si. Reza e mira para os santos, dicíame: son o único na parroquia que vou en todo o paso da xente grande. Queren que chegue a home antes de tempo. E eu teño moitas ganas de medrar, pero con gana non abonda, teñen que pasar anos. Mentres non podo divertirme cos compañeros. Os santos arrodeábanse sobre as santas por riba das cabezas da xente. A Virxe do Carme ten un arco moi lucido que lle regalou un mosteiro dende Cuba. O xudío tiña dito que o indiano faría mellor dando eses cartos aos pobres da parroquia ou mercando libros para a escola. Pero o xudío ninguén lle dá creto, ao xudío ninguén lle dá creto. E canto diga é como se o dixese o mesmo demo. Outros santos paseaban na procesión. Santo Antonio, co seu meniño no colo, San Roque, co seu cambe que recho, o San Ramón, que dis que non naceu ou chegou ao mundo cando morrera a nai, ou algo así. Miña tía non soubo ou non quixo dicirme a historia polo dereito. Despois de dar unha volta inteira ao adro, saiu toda estangurrida polo cancelo e seguiu pola aldea adiante. Os gaiteiros teimaban coa mesma marcha e o sacristán, penzo sobor dos bateis, seguía repenicando beixiño. Niso, a unha das 4 mozas que levaba o Santo Antonio, non sei que lle pasou, e miña nai achegouse. Eu risquei, fuxín da procesión. O home da pólvora puxolle lume a un foguete. Cando estalou, mirei para arriba e logo botei a correr. A Valamontes brincaba como un cabalo novo, tripando seres, regueiros e hortas, sen saber como fun a eira do xudío. Xa non me lembraba do foguete que viña perseguindo. Renxeu un aramio e de seguida apareceu o can. Un can vermello e fero. Recuei para que non me atenazase e foi cando me bateron os ollos o dono da casa. Ti que faz aquí? Díxome con cara de ferreiro. Non souben que responderlle. Pensei no foguete, na procesión e na miña nai. Viña a roubar pexegos? Non, señor. A min tenme dito que roubar é pecado. Hasta aquí, non? Está ben, non se xogar. Cuida as gafas, que si non... O propio que oí ten gafas, Bueno, non sei se vos dades conta, pero é que é posible, a partir deste ano, é posible que para o ano que ven, cando nos voltemos a reunir para ler Memorias dun neno labrego, o fagamos xa alrededor de unha figura que xa teña sido recoñecida co Día das Letras Galegas. Este ano cumple 10 anos, a Neira Vilas espero que non lle fagan de rogar. É posible que se eso ocurra,
ou se iso chega a ocurrir, pois que haxa unha maior afluencia de xente e que este local se quede cativo para iso. Por un lado agarro, por outro lado non somos os devotos de sempre. Para celebrar tenemos unha lámpara aí para que tal. O xudío colleume por un brazo e atravesou a eira comigo cara á cociña. Eu deixábame ir. O can viña detrás, lambéndome a graxa dos zocos. Sentámonos en cada un seu tallo. Todo estaba moi limpo. A cociña caleada, sen feluxe, nin arañeiras, e cun vertedoiro grande que dá ao salido. De maneira que non viñas a roubar. É pecado, volvín dicirle. E se non fose pecado, dirías. Quedei como se me dese unha labazada. O xudío encendeu un tito, refregou as mans e olloume sorrindo. Ti és o Balbino, non? Sí, señor. Teus pais son boa xente, pero andan moi apegados á fea. Son moi amigos do crego e dos santos. Estiveche na procesión? Dela veño, respondinlle. E que sentiches? Expliquei que sentira as campás, os gaiteiros, o rozmar das mulleres que rezaban. Non, non, atalloume. Quero dicir, se pensabas en Deus ou nos santos. Pensaba nos foguetes, dixenlle. Pois vela aí tes. A xente que vai rezando tampouco atendo o que fai. Uns cavilan no horre baldeiro, na contribución, na peste das patacas. Outros tecen no pensamento as peores aduanadas e senten ata a cobiza da roupa boa que poidan levar os demais. Ti és moi novo e non entendes aínda certas ruindades. Se o zoqueiro, poñe por caso, non pon tino o que fai, cando ten o fío da macheta ou do xabreiro preto da man, tállase. Pois rezar é como falar con dedos, que vai moitísimo máis ca un par de focos. E se Deus é como din, xa debe de ter arranxado o inferno para todos os que lle fan burla desa maneira. Eu comecei a terminar. A ti ninguén che dixo por que me chaman xudío? Preguntoume. Non, señor. Puxeron nese alcume porque parolo sempre destas cousas. Todos, para o seu chaleque, saben que teño razón, pero por fora adrásenme. A min tanto me ten. Sinto por eles, que parecen ovelliñas en vez de homes e mulleres. Cada quen deu-lle a súa alma a guardar ao cura. E o cura non fai máis que estragarlla. Ninguén pensa pola súa conta. Pensar é pecado. Pedir xustiza, verdadeira xustiza, é pecado. E tamén é pecado ter ideas ou andar pola propia conta á procura da verdade. Pero ti és moi novo para entender algunhas cousas. Vas á doutrina? Vou, si, señor, díxenlle. E que ensina o crego? Fálanos da Trinidade, das oracións, da misa, dos 4 infernos. E vos entendedes polo dereito todo iso? Non todos son así. O cura de Ribán explícalle aos rapaces algo de catecismo. Algo porque senón xa o obispo tivese mandado sementar fabas. Pero tamén lles fai de aprender xeografía, historia, costumes das xentes de outros tempos e de outros países. E demais, dilles como se plantan os bacelos, cal é o mellor tempo para enxertar e outras cousas. Os fregreses quérenlle. Vai cos mozos á taberna e se cadra bota con eles un subastado. E os mozos cantanlle a misa o día da festa. Ese sí que oímos ladrar o can. O xudío ergueuse e abriu a porta. Coñecín a voz de miña nai. Doeu-me o corpo todo. Meu pai malloume coa corda. Non chorei, pero sentín tamén como se me doese unha cousa que non me doe, que sei eu, como se me doese a alma. Propone que os lectores, si de repente pasen por aquí, se sirvan un café. A mí me va bien. Sí. É esta a marca, verdad? Sí, é marca, sí, podes. Si, inicias capítulo.
Meu tío Braulio morreu de desgraza, é certo, pero eu non lle finquei. Pasaron xa 3 anos e ainda se fala dele con moita pena. Era un home pouco dado ao traballo, dende que voltou do servizo, moi chusco e compangueiro, amigo da trouga e das romarías, pero morreu. E houbo que poñer loito, todos como a curas. O meu pantalón de cada día é negro, cada vez menos negro, porque as remontas e as remendos sobrepostos son do que cadran. Tamén ando con botóns escuros na camisa, pero vestir así ou de outra maneira tanto me ten, porque me amola é quedarme na casa os días de festa. Chego ao San Pedro ou Carme e eu encerrado, metido na gaiola como un rulo. E todo pola morte do tío. Que desgraza! Di meu pai que o loito non repidece a ninguén, pero a madriña comeza a bagoxar polo seu Braulio e dalle con que era bo mozo, espelido, un anaco de pan, que sei eu, que o loito segue. Ben me acordo cando o tío Braulio chegou de África. Tiña negro como un chamizo. Sabía contos de meigas e un eito de xogos moi paveros. Semellaba un lareta das feiras. Os mozos da aldea corrían para a nosa casa con mentes de escoitalo e xogar con el. Algúns pialláronlle os moldes e arremedábano por aí. Pero ainda que lle doía o oso para anagarse, meu tío sabía que ningún les daban pan por dormir, nin por xogar a andar de palique. E botouse ao traballo. Con moita tristura, pero botouse. Como non estaba feito, nin tiña ganas de facerse, andaba esmagoletado, batendo en todo de mal xeiro. Por iso aconteceu do carro. Foi por molino no coto en Guial, e cando baixaba, antepuxo gando para manter a carga coa forcada. As vacas reviraron, saíronse do camiño e o carro deu a volta. Meu tío quedou entrillado debaixo da roda. Non puido berrar sequera. 2 homes do xulgado estiveron coidando un día inteiro. O médico fendeulle a testa para saber de que morrera. Nin que o fixera para roubarlle os miolos, pois ben se sabe que os magou o carro. Se ata tiña o cabezote do eixo espetado na barriga. Pero arre dos vemos que había que facelo, porque era o seu deber. E que sei eu. Renegou con meu pai e meu pai con el, pero saiu ca súa. Foi moita xente ao enterro, e ainda hoxe se fala na aldea daquela desgraza. Pero eu non tuve culpa de que dese a volta ao carro. Encambaronme o loito hai 3 anos e con el sigo, sen poder ir ás foliadas, nin vestirme de vello no antroido. Nunca quixen a repoñerme por non ver chorar a madriña. Ela pensa que os botóns negros da miña camisa fan un levadeiro purgatorio, que seguramente atura o tío Braulio. Na Cuaresma sentíme máis ledo que antes, ao revés de todos. Digo algúns que a Cuaresma é tempo de poñerse tristes porque nos fai lembrar a morte. A nosa morte é máis a do noso Señor. Paréceme que cavilar neso é bo para os vellos. Eu non quixera morrer novo, pero se o penso moito, tanto me ten. Dis que os rapaces somos anxos. Cando morreu Pepiño de Candao, meteronlo nunha caixiña blanca, porque era un anxo. Así mo contou a madriña. Na morte do noso Señor cavilos unhas veces. Arrepía de velo sangrando, en coiro, coas mans e os pés, cravados á cruz. Ademais da dor, é unha burla que se faga iso a alguén. Aínda que non fose Deus, igual dá mágoa ollar para as súas feridas. Non sei por que hai xente que ten un tempo para cada cousa. Tempo de tolear no antroido e logo facer de chorón na Cuaresma. Se non fose pola morte do tío, eu tamén sería así. Para onde vas todo? Para onde van todos, di meu pai. Pero como o loito fai mandar de Cuaresma a reo, cando chega a Cuaresma de certo a topo, os demais igual camín. Peor camín. Pois se non me divirto de verdade, divírtome coa xente, que troca de cariz segundo o calendario. O derradeiro entroido, debido aos meus botóns negros, paseino na casa, mentras os demais troleaban,
Eu aturaba o cerro. Vin a mascarada dende o taboleiro. Diante chegaron os correos. Eran 4. Todos co seu par de luvas, pantalón branco e chaquetas relucentes. Viñan en facos pedreses, garridos, con fitas e arreos do trinque, e cubertos de axóuxeres desde a testa ao rabo. Petaron a porta. Meu pai abriu e dixolles: non hai entrada. Significaba que, como estamos de loito, as máscaras non daríamos vivas, nin cantarían, nin nada diante da nosa casa. E os correos deron volta. Pero vin todo, porque na outra banda do camiño están os de Cordal, que como non gardan loito por ninguén e ademais deso gustalles a troula, deron entrada. Non tardaron en aparecer os xenerais, montando cabalos galloufeiros, dis que lles dan viño para que anden máis rufos, e lucindo traxes rechamantes, tricornes, botas, esporas. Só por do peito levaban as cruces e outras barrafulladas de follalata e aluminio. Quen vía a Tomás da Ixola? Semellaba un espeto. Nunca tiveron un cabalo debaixo de sí. O ano anterior fixera de frade. Detrás dos xenerais viñan 8 ou 10 músicos da banda do Horacio, tocando marchas. Tamén apareceu un coro cantando a Rianxeira. Un mozo levaba unha manda de foguetes e de cando en cando facía estalar algún. Os rapaces ían a pillota tripando sucos de centeo para dar coa canavela. E eu encerrado. Un eito de xente vía detrás, ríndose cos reinos, tamén eu reí, ainda que máis ben tiña ganas de chorar, porque un motelino o camiño. Rinme cunha banda de música, que non era música ni rato de gaita. Armaban un estropicio, un estronicio como para escorrentar o lobo. Cada quen voaba a súa maneira. Os instrumentos eran de moito barullo, bombos, tamborís, trompetas, fiscornios e outros. Vestían roupa bella, chea de rebentos. Tiñan a cara enfrascada de negro. Levaban tallos atados á cueira con vidrios e corres de codeso. Despois vin chegar varias cousas. Unha vaca e máis un burro asubados, torrando por un carro no que ían 2 aguardanteiros coa súa guitarra. Noutro carro, unha morea de palla, que 6 homes, vestidos con carozas de xuncas, puxéronse a mallar no chan con cadansel mallo, mentras cantaban coplas axeitadas. E detrás dos malladores apareceu un fato de ferreiros que pousaron no camiño unha tafra e muraban de riba dela con martelos moi grandes, como se estivesen domeando ferro. Diz que en Sarandón, e máis na Ulla, arman cada estangullada que dá xenio. Un dos xenerais, brandindo unha espada na man dereita, berrou como un perdido, agoinando que Xacinto do Mordal vivise por moitos anos da compañía da súa xente. E todos os da cabalo respostaron a un tempo: «Viva!» Tocou a banda, cantou o coro, comezaron a voar os dos tallos, e Cordal, a máis de entregarlle algún diñeiro o que andaba coa caixa, veuse con xerras de viño para a porta. Convidaba a trego. A xente ría, cantaba, truxaba, divertíanse todos menos eu, que aturaba detrás do taboleiro. Cando rematou o entroido unha mañá, foron todos á igrexa con caras de ferreiro, porque a xente é o demo. Meu pai tenme dito que no cine hai homes e mulleres que unhos ven chorar ou rir ou morrer e que todo fan de mentira, porque non choran, nin rin, nin morren. A xente por dentro debe andar triste ou leda por outras cousas, pero non cando lle mando o almanaque. A trola da mascarada, igual que a tristura da Quaresma, son para vestir por fora, penso eu. Dixo a madriña que o cura luxoulle a testa a todos cun chisco de borralla, mentras se xía dicindo que están feitos de terra e que máis tarde ou máis cedo serán terra outra vez. Non sei a que ven o caso, non sei. Como non sexa un castigo por se ter divertido no entroido, eu non tive a culpa de que meu tío Braulio quedase esmagado debaixo do carro. Por que me encabañaron ese loito sin fin? Ás veces penso que debe ser unha mancancha para que non saia da casa. Se foi por iso, de pouco valerá agora. Pero os botóns negros fanme cavilar. Cavilo na xente que da noite para a mañá canta ou chora, láiase ou relouca. O estar contado sempre obriga a ollar os que andan por aí, os que teñen mesturadas as vaguas cos sorrisos e vense a cabeza o que decía Serafín, o legüeiro enterrador, o toleirón de mundo. Quen ven? Quen sigue? Eu mismo. Venga.
No, vale, pues ben. Hasta a seguinte cousa, non? Os grandes, debe ser boa cousa chegar a grande. Os grandes son todos de sí e do mundo. Fan e desfan, gobernan, arman o merlo con guerras, negocios e canta trangallada hai. Pero, como di a madriña, non sempre é ouro que reloce. Os grandes teñen as súas pisturas e desapouros. E ás veces ainda nos engañan en rapazadas. De non ser así, non se queixarían cando lle sinalamos algo que está mal. Se pelexamos entre nós, métense eles. Non se decatan de que as nosas liortas son nada máis que enredos. Rabuñámonos agora e de que onde estamos amigos outra vez. Fan de xuíces e zoscan a quen cadra e convocada, sen averiguacións. As nosas mans son pequenas e non magoan. As deles pesan, fan doer. Se deprendesen de nós, non irían á guerra. Na guerra matan uns aos outros e saber, as máis das veces, polo que. Diz que guindan casas, pontes, e que sei eu, semella o xogo. Pero en xogo, con sangue e morte. E despois, falan de educar os rapaces. Nós vimos ao mundo con alforxa de preguntas. As cousas entranos polos ollos, polo nariz, polas orellas, e queremos deprender o seu nome e significado. Mais non sempre logramos. Os maiores cansanse e fannos calar, ou arréndanos con algunha estrucia do que teimamos saber. Calamos, porque é perigoso non calar a tempo. E calquera día, en calquera lugar, facemoslle a pregunta a calquera. O que debían dicirnos nosos pais díndolo un gallego que tal vez nos guíe mal, e irá levedando a nosa vida con fomento de fora, emprestado. Eu cabilo disto porque me aconteceu, e acontecelle todos os días a moitos rapaces por aí adiante. Os grandes esqueceronse de cando eles eran pequenos. Se esculcasen os nosos ollos, desandarían o tempo, pero dedicanse a outros problemas e non fan caso de nós. Nunca souberon meus pais o que é o que eu padezo polas cousas máis cativas. Eles levanse ben, pero algunhas veces renegan entre sí e os seus berros abrouxanme en soños noites enteiras. Non sabe o que me dói que sexamos pobres. Non por min, que penso gañar moito cando medre, senón por eles. Quixera que tivesen de todo, aínda que eu siga esfarrapado. A mamai séntalle mal a broa, pero non podemos mercar pan trigo. Hai pouco viña chorando porque a couza lle picou a saia do casamento. Eu calo, engruñome, pero esas cousas chegan ao corazón. E tamén me aflixe ter que poñerlle cara de riso ao Señor, como se non abondase contarlle a metade do que collemos. Algúna tarde, mentres coidaba o gando na zanca, cavilaba en irme para moi lonxe. Saír cos dentes pechados á procura de diñeiro. Maldicir a pobreza, as routadas que se me engastallaban os miolos. Tal vez o que aconteceu despois, case sen pensar, fose madurecendo paseniñamente dentro de min logo daquelas cavilacións. O padriño contaba o conto dun sabio que comía ervas por non ter outra cousa e queixábase por mundo adiante da súa leceira. Un día revirouse e viu que outro sabio apañaba as ervas que ele viña guindando. A todo hai que engañe, para ben ou para mal. Se un home que levou unha perna, outro perdeu as dúas, eu son pobre, pero Andrés do Canteiro aínda é moito máis. Andrés ten 3 irmáns, todos pequechos. O pai botou o día e a noite na taberna e chega a casa bébedo. Malla na muller e nos fillos. Tenme contado Andrés que algunhas noites de xiada tiveran que sair tremendo pola porta para fora, pois seu pai andaba atrás deles cunha navalla. Botaban ata 4 días sen comer e xa teñen ido pedichar pola aldea. E a tua nai non se repón, dixenlle un día. Como se vai a repoñer? Ti queres que a balde? Ela treme como unha vara verde cando a ve chegar. Tes que ser grande, Andrés riu, como se para ser grande non tivese que pasar anos, porque o tempo non acelera nin se detén, marcha sempre ao mesmo paso, e segundo o que procuremos detrás dele, pode parecernos que vole ou que demora. América. Hai moitos meses que meu irmão Miguel marchou para América. Ainda me lembro de cando se despediu de nós.
Miña nai, a tía Carmen e a madriña choraban. Meu pai estaba serio como un pote, nin vaguas nin risadas. Os homes son homes. O padriño non quixo ir. A Celia, que está servindo un loxo, mandámonos recado, pero non a deixaron vir os señores. Eu estaba no medio de todos. Ninguén facía caso de min. Volían a darlle consellos ao viaxeiro mentre non chegaba o coche de liña. Miguel decía a todo que sí, con cara de tanto de ter. Collín unha man e puxenme a contar os dedos para un lado e para o outro, dende o gordo ao meniño. Non dei chío, pero gustábame que Miguel marchase. Despois contaríanme moitas cousas. Eu diría na escola. Como non me atendía, torrei por el para unha beira, anagouse e dixo ao pé da orella: eu quero que te vayas. Mándame unha carta desde América e contame historias desde alá. Sorriu, puxo unha man na cabeza, esgarguilloume no pelo, sentí como un poído de saragullo no corpo todo. Escoitamos a ruína do modelo, viña a todo meter un eixo de caixóns e cestos en río. Miña naia máis a madriña daban bicos e apertas a Miguel e seguían choromicando. Meu pai ergueu a maleta ata onde estaba o revisor, unha maleta noviña feita polo carpinteiro de Quintel, e despois apertou contra si un instante meu irmão. Antes de meterse no coche, Miguel colleume polo pescozo, doume un bico na cara e cun aburgo de vino fuxiu como un lostre. Eu quedei feito un papón. Non souben dicir nin facer nada. Arrancou o xintiño un modelo. Miguel axexaba para nós mentre abaneaba o pano da man. Non deixes ir a misa, berroulle a madriña. Deus te acompañe, non te botes a perder, dixo miña nai, mentre se enxugaba as barbas. E a tía Carmen guindoulle o seu derradeiro consello que non tin ben. Ten tino coas mulleres! Deixádevos de vernos, trazou meu pai, mentres me collía por un ano. Pensades o que vos escoita. Non vedes onde chega xa o coche. O modelo corría. Semellaba unha nube voando a rente do chan, por entre os viñeiros, por entre as viñas. Miguel ia dentro. Pasaba o tempo e non puña carta. Miña nai rezaba día e noite e ofreceu-lhe unha vela a Virxe do Carmen para que non se afundise o barco onde o meu irmão viaxaba, até que un día a carta chegou. Miguel estaba ben. Traballaba na tenda do tío Xaquín, vestía de cote, con roupa de garda e zapatos. Ademais, folgaba os sábados pola tarde, andaba nun coche de liña e comía pan trigo, queixo e con pando todos os días. Iso sí que era vida. Cando medre, voume para a América, dixe. E meu pai atalloume: cando medres, deprenderás un oficio e farás por vida aquí, sen andar bateando o foco por mundo adiante. E logo Miguel xa está. E con un fora a bonda. Eu pensei no pan trigo, no queixo, na roupa boa. Diz que se pasan 9 días sin ver terra. Nada máis que auga diante día e noite. O padriño, que é de poucas falas, estaba sentado ao pé da lareira e remirouse para dicirme: atende, neno, quero que metas nos miolos o que che vou dicir. Deprendino cando era nova cometida. As Américas van os homes, as Américas para gañar, e as Américas aquí os teñen os que queiran traballar. Caleo. Farto estou xa de que me digan que son pequeno para entender certas cousas. Tal vez iso de ir ou non ir para a América fose un lerio da xente grande. Hai que medrar. Arredeime da conversa, puxime a esnicar a navalla nunha carola de nabo que atopei debaixo da artesa. Meu pai e máis o padriño seguiron latricando. Eu falo deste xeito, neno, porque teño para min que a América é outra cousa, neste meu pai. Hai outras oportunidades. Poden chegar a rico e se ten cacholas e sabe aforrar un peso e que ponen tantas impedimentas para irse que senón ti non sabes o que dis, atallou no padriño. Na América non hai mellores vantaxes das que temos aquí. Digo xo eu que botei anos dando por aquelas terras. América é un nicho. Os que caen nel non avisan os que chegan detrás. Primeiro pérdese costumes, xeitos de vida do país de origen. Pérdese a alegría, rematando as máis das veces por perderlo todo.
É como cando se arrinca unha árbore e se deixa coas raiceiras en collo, sen terra. Meu pai falou dos que veñen de alá con diñeiro e botan por ela mercando casas e de canto hai. E o padriño díxolle que moitos máis eran os que non podían voltar e que para morrer pobre máis valía pechar os ollos onde un nace. Contou que algúns dan risa e noxo cando aparecen co seu falar e cadeiña de ouro de arredor do bandullo e un coche que queren meter polas corredoiras. E ten cada retranca, retroneca o padriño cando o papai lle puxo non sei que dos que eran máis traballadores ergueuse das cuñas. Ali todos traballan máis da conta, dixo. Pode haber algún preguiceiro, pero unha abella non fai enxame. Os nugalláns non se van. Saben que en ningures choven molentes cocidos e polo sí ou polo non prefiren folgar na aldea. O que traballan demais os emigrantes axuda a medrar a outros e embruteceos a eles, que coidan ter chegado ao mundo para turrar día e noite dun xugo. Como di o refrán, nin xo que pare, nin arre que fuxa. Aquí escoitaban o bombo en calquera souto e deixaban todo para irse de trouna. E ali traballan arreo, sen saber moitas veces nin cando é domingo. Eu pasei, con igual esforzo houberan estado mellor na propia terra e vivirían no seu, sen botarse a perder. Calaron un chisco, eu seguín a cavilar no pan trigo e no queixo, e na boa sorte de Miguel. A meu pai non lle cocía o corpo deixar todo aquilo sen aclarar e dixo que a xente moza rabeaba por andar no mundo e a ilustrarse, e foi cando o padriño ceibou outro sermón dos seus, dicindo que o máis malo era que fose a mocidade a que se vai, e que o gallá se tratase dunha toleña de vellos, porque os vellos dan perda, pero vais a xente que traballa, e o país está cheo de vellos e nenos. Tamén dixo que iso de ilustrarse eran contos de feira, pois moitos dos que emigran cando se van son persoas que teñen bo xuízo para entender e razoar moitas cousas e que despois se volven monifates. Contou que cambian a fala trocándoa por unha requina eterna que nin eles entenden. O padriño fixo a comparanza cun merlo dunha gaiola. Diz que podemos mantelo á nosa maneira e facerlle asubiar o tiroliro, pero non se afai. Un día rispase para o monte e no monte é un alleo, un merlo botado a perder. Iso do merlo sí que estivo pavero. Meu pai dixo que a xente non marchase, dixo que se a xente non marchase, aquí non se cabería. A xente ven cara, respondeu o padriño. O país está sin explotar. Se da noite para mañá non deixasen sair a ninguén, faríamos unha revolución que é o que compre e todos viviríamos como se merece, sen andar esmiñatando en terras alleas. Seguiron afiando o peteiro, cada quen coas súas razóns. Eu marchei para ela, aquela conversa non me chistaba, entendín algunhas cousas, as máis delas non. Lerios para homes de barba. O padriño guindaba berros abrouxantes, meu pai case non podía meter baza, e todo porque eu dixera que iría para América cando fose grande. O que son as cousas, faime lembrar o lume, un misto pequeniño pode queimar un palleiro ou unha zanca. Coa carola de nabo fixen a cara dun macaco, en cada seu ollo metinlle unha fava tarabela, puxeno nun burato do vale como a un santo. A Miguel tamén se lle daba ben facer macacos, e carros e agaros de casca de piñeiro. Faraos na América? Tal vez non lle deixo o tío Xaquín, e tampouco lle deixaría escribir. Mandou unha carta nada máis, cando me escribiría a min, quero que me conte historias da lado. Quedamos niso cando se foi, o mellor esqueceuse. Tempos que falaban os animais, Andrómeda. Esta vez que se le conche a nenos de tétrafilo, non a min, que leo brillado canto podias. Todos os días estás a refacer a verdade. Foi un enche de tempo que non vai falar seriamente do anxo da garda e do Reis Magos. E quen sabe cantas cousas máis que hoxe teño por certas irán cambiando en mí. Voume afastando do verse, como que a ti. Boa estaría que os animais falasen como a nós, os paxaros, o gando, as lebres. Que rebumbio, tal vez se entendan sen conversar ou non precisarán entenderse.
Hai moitos homens e mulleres que parolan na mesma linguaxe e tampouco se entenden. Miña nai ten me dito que lle gustaría ver, se quera por un intre, o río Valdeiros sen auga. A min tamén, pero ainda me houvese chistado máis escoitar un parrafeo entre vacas, porcos ou galiñas. Cantas cousas se cabida. E todo dende que tive a Pachín. Porque Pachín sí que falaba. A súa maneira. Falaba cos ollos, co rabo, coas patas. Eu entendía tan ben como se pronunciase palabras. Non parecía un can, tiña entendemento de persoa. Antes de nacer eu, tiveren o rabeno. Deranllo o padriño en Silleda. Diz que era grande, fero, requestado do lobo. Miguel coñeceu, pero un día o rabeno adoeceu e houbo que matar. Meu pai zorregoulle un tiro coa escopeta detrás do palleiro. Pachín era pequenote, marelo. Tiña unha penca no fuciño que lle lucía moi pavera cando trizaba. Gustáballe barullar pola mañá. Un xeito de saúdo. Os seus ladros de chós ían dirixidos ás árbores e aos páxaros. Como se divertía choutando pola era adiante. Diz que cando un can ovea é porque ven tan mal. Pachín nunca oveaba. Ou tiña malas ondeiras ou cicais non lle chistase pregoado en terros. Ele era alegre, compangueiro. Faltáballe rir. E riría, digo eu, pois en veces recachaba a dentarnia como quen está ledo. Non había can máis chusco na comarca. A todos lle gustaba. Déranlo o zoqueiro de riba. En pago de terme encrapuñado, meu pai unha gadaña. Trouxeno eu no colo. Ha de ser fero, non sei quen dixo, porque ten negro o ceu da boca. Pero non acertou. Pachín tal vez botase de conta que está mal andarle trabando as canelas a xente. Alborizábase, se o encerraban, mas non era de usar os dentes para atenazar a ninguén. Cando lle deixaban só na casa, xogaba con ele. Corríamos xuntos pola horta como se estivésemos perseguindo coellos. Despois sentábámonos ao pé da cerdeira grande. A min esvarábame a suor polas fazulas e Pachín forguexaba de entresa con lingua fora. Algúns rapaces sentían envexa, amoláballes que eu tivese un cadeliño así. Pachín decatouse e resolveu non aturarlle brincadeiras a ninguén. Cando un xalgarete lle guindaba pedras ou encirraba, íase lle enriba como un lóstrego, rosmando os dentes regañados. Non tolees, Pachín, dicíalle eu. Ti non mordes, pero agúranos, metes esgrimos e un día vante de real. Pachín poñía as patas dianteiras no peito, mirábame cos seus ollos grandes e abaneaba o rabo. Era como se evaluase. Ti deixame, que ben sei o que fan. Miña tía Carmen vai á fonte coa sella todas as mañás. E máis da auga trae de cota algunha nova. Un día contou que atopara chorando a muller do ferrador, porque a noite pasada traralle o raposo no galiñeiro e arramplara con 9 galiñas. Primeiro remexeu nas lousas do cumio e vendo que a rimpa era tupida, deu unha estrucia de abrir un tomo por debaixo da porta. Aquela mañá eu fora colgando a zanca bella e, mentras procuraba niños, achei unha toxeira no depósito de raposo. As 9 galiñas estaban ali, mortas, alrededor había sangue e plumas. Deixei o gando e fui a Valmontes ao lugar do ferrador para contarlle a topadela. Pachín corría a miña beira. Un veciño, que é cazador, dixo que cumpría facer as cousas con moita cautela, pois se o raposo se decataba que lle deramos co almacén, non habería maneira de vingarse dele. Foron ver o boticario, que pediu que lle levasen polo menos 2 galiñas. Así se fixo. Contoulles o pescozo e meteulles dentro un solimán. Pousarnos un cabelo toxeira con meses de envenenar o raposo. Pero non aconteceu así. Quen apareceu morto de alí a 2 días na zanca bella foi Pachín, o meu amigo Pachín. Cando vinsen adentro, estabicado entre unhas queiroas, non quería dar creto aos meus ollos. Como soño tantas cousas, pareceume por un instante que estaba soñando. Pero non era certo. Pero non soñaba, Pachín morrera, caera na trampa que fora arranxada para o raposo. Trouxeno do monte, con a legoña abrí na horta un burato fondo, alongado, e deille terra ao seu corpo. Coido que chorei. Non me avergoño de decir que chorei. Fun acochando o xeitiniño coa terra fresca, como se ocurrise cunha manta. O xeito de lousa plantei unha cerdeira de riba do meu amigo.
Cando abrollo, coidei ver en cada gromo un ollo ou un dente de pachín, e pareceume que dende as raíces chegaban uns ladrillos agarimosos. Rebusqueo. Pasou a festa do Carme sen que eu pudiese ir aos outros. Xa estou afeito a quedarme na casa, como nunha prisión. O que máis me dois é que a ninguén te importe de mí. O loito por meu tío Braulio semella unha dival que me agafera. Pola mañá fun a misa coa madriña. Quixen negarme, pero ela colleu un baloco e remeteume con ele. Non me puiden respar. A madriña de Cote me fala do inferno, onde diz que hai fornos que non se apagan en deixamais, e rodas de coitelos que pasan tallando o río nas almas da xente ruín que vai para ali. Alporízase cando lle replico, ríndome desas historias de meter medo. Ponse como unha denosiña. Todos os domingos acontece o mesmo. Parece como se os pais e os padriños dun nacesen para levarnos a onde non queremos. Eu nunca teño gana de ir á misa, nin de rezar o rosario pola noite, pero arredos demos que debo facer. Fomos, pois, á misa de cedo. A cantada era ás 11, pero o loito non permitía asistir a ela. Pola tarde xoguei só a billarda na eira, e cando anoiteceu, subín ao faiado para ollar o solto da romaría dende o ventanuxo. Ali estive nun bo anaco. Corría unha maina bafaxe que me refrescaba a testa. Un eito de grilos e sapos barullaban na horta. O solto estaba alumeado con faroliños moi paveros. Tocaban a banda de arca e máis a de ribeira, e a xente bailaba. A turuxos, cántigas, berros de nenos, foguetes, ulida pólvora. Todo chegaba ata min. Os faroliños abaneábanse no aire. Por entre a xente e os carballos erguíase un nubelo de pó que logo se esparexía. Moitas pezas das que tocaron as bandas xa as tiña oído. O eco resoaba lonxe, no fondo da carballeira. Semellaba que unha recobaxe de fantasmas fuxise con aquel balbordo nos sombreiros. Eu, en veces, sentíame voar, como se a música me arrancase do faiado e me levase polo aire. No ceo relucían luces de estreliñas. Parecía que xexaban para o rebundio do solto. Quedeime ollando unha que escintillaba máis que as outras. Imaginei que tornaba por min. Sentíme xunguido, abrazado a ela. Deille un bico e de ali a pouco bailamos os dous, ao son da música. Pedro Chosco rebulíame nos ollos. Madrugara para ir con meu pai ao monte e tiña sono. Causoume risa aquilo de bailar coa estrela. Boteille unha ollada derradeira ao solto. A xente seguíase divertindo. Os farolillos reloucaban. Pechei o ventanuxo e fume deitar. Dende a cama oía a música. Cavilei no rebusque. Xa que non fora a festa, iría rebuscar. Polo San Roque atopara 5 pesetas e un pano da man. Soñei co meu tío Braulio. Non morrera. Fórase outra vez para África. O do loito era unha argallada da madriña e de meus pais para terme contado. Andrómenas que espernean os miolos mentres non dorme. Erguíme ben cedo, caladiño e depresa, lisquei para o solto. Outros rapaces acostumaban ir tamén ao rebusque, pero ainda non chegara ningún. O chan estaba todo esgarabellado, sempre quedaba así despois das romarías. Había tampiñas de botellas e anacos de papéis por entre os carballos. A erva e algunhas matogueiras estaban tripadas. Os carros de polvo e de viño deixaron a fochanca das rodas. Había olido a verde, olido a fiuncho, a néveas, a monte orballado. O sol comezara a parruñar por detrás do coto e viña esparexando raiolas. Mirei de arredor e non vi a ninguén. Pensei no que cambian as cousas dun día para outro.
Na véspera semillaba aquilo un formigueiro. Agora estaba eu só, como se todos houvesen morto ou non fora máis que unha visión da Santa Compaña. Como se eu non tivese nada que ver coa natureza daquela xente. Cabila un cada cousa, o sol e Maceo gabixando no souto. Viría o sol tamén ao rebusque? Polo menos viñame a lumiar. Dei varias voltas alrededor do palco da música. Andei no manaco do camiño, percorrí o campo todo e non atopei nin fardulla. Xa voltaba para casa polo carreiro cando me bateron os ollos nunha cousa que relucía ao pé dunha matoleira de abrótegas. Achegueime e botei a man. Era unha caixiña de pau moi feituca. Tiña un pecho de metal branco. Brincaba meu corazón. Sentín as pernas deseos de botar a correr para contarles a todos a miña boa sorte. Nunca tiveran nas mans cousa tan bonita, pero de seguido pensei millor. Ni ben chegase a casa con aquel garaxe, todos, e comenzando pola madriña, faríanme buscar o dono para darlle. Eu non sería quen de roubar, pero que se atopa non me roube. Ademais, non era un couciño, nin unha eixada, nin un fantaxo de cartos. Así e todo, tiña como unha nota en mí. Non me importaba o dono da caixa. Doíame ter que calar a ledicia que me apuraba. Boteime polo monte abaixo, atravesei o camiño, metinme neiras adiante ata chegar á beira do río. A xente, como se tivera de doblar na véspera, despreguizábase tarde. Procurei que non me vise ninguén. O sol xa pelaba, todo estaba quedo. Só se oía o barullo teimoso da auga que facía remoinho nunha pena e o rechouchío dos paxaros mañanceiros. Quedeime con un papón ollando a caixiña. Que xoguete máis chusco. Era alongada, lustrosa, feita dunha madeira con vetas amarelas. Sacudina. Estaba pechada. Dentro movíase algo que fixo acirrar a miña curiosidade. Rabiaba por abrila, pero non podía, a menos que cremase o pecho. Aquel sí que foron rebusque con boa sorte. Mas que faría coa caixiña? Primeiro ocurreuseme levala para a casa e guardar no palleiro ou na barrela, entre os villados. Pero máis tarde ou máis cedo atoparíanma. Por iso a escondí no resío. Recachei unhas matogueiras e ao pé da raíz, cunhas follas de feita alrededor, encerrei na area o meu tesouro. Onde estiveches? Preguntou miña nai. Fon o rebusque, dixenlle. Ti si que és un bo rebusque. E que atopaches, aí de arriba? Non atopei ningún chavo, pero se non me deixaron ir onte, polo menos, non te esqueza que estamos de loito. Quixen ver o souto despois da romaría. Coidei que me verdarían máis tarde, xa estou afeito, pero meu pai non deu chío nin a madriña. Botei o día pensando na caixa. Pola noite soñei con ela. Soñei que abría con a axuda dun zarralleiro. Dentro había moedas de ouro e tamén pedriñas de moito valer. Iguais as da hucha do Montecristo, un señor moi rico que dis que anda nun libro que ten o xudío. Soñei tamén que fora a Santiago mercar un avión deserto. Deprendín a guiarlo e boteime polo mundo, da cabalo das nubes. Fun a Lavacolla, Madrid, Francia, que sei eu. O avión era suave e avantaba como un miñato. Ás veces parecía que me iba a esnafrar contra un penedo, ou caí feito un palló con calquera leira, pero non pasou nada. Vaya que cando estaba no mellor, cando chegaba a América para ver a meu irmán, Miguel, despertei. Na beira da cama estaba meu pai. Oíntela treicar e vin, díxome sorrindo. Falaba da caixa, avión, ouro, que estaba soñando? Non sei, tragalladas. Ou é que non podo soñar por mor do loito? Meu pai volveu sorrir. Acolchoume e foise. Pola mañá levei logando a pacer o monte aberto. Cabilei arreo na caixiña. Non a puden arrincar do pensamento. Sentía ganas de collela na man, de acariñala. E despois de soñar, ardía co degaro de abrila. Casi xurei que lle daría aínda que fose un brollo para saber o seu contido. A mañá pareceume máis longa que nunca. Non pasaba o tempo. Non me entretiñan paxaros nin asubiotes. Os meus sentidos estaban no resío. Cada toxo, cada codeso ou xesta parecíaseme a matogueira onde busara o tesouro. Por fin os cou gando. Vinme para a casa e disimulei canto puiden a miña inquedanza. Nin ben cheguei, collí unha sacha e dixen que ia tornar a auga ao prado. Fun ao resío correndo. Pusei a sacha e puxenme a visitar o refuxio. Non tardei en chegar á matogueira. Esgarabellei na area ata dar coa caixiña. Ali estaba, bonita, relucente, igual que na véspera. O corazón latexábame forte. Ali estaba, sí,
coas súas vetas amarelas, o pecho de metal e aquel chouqueleo de dentro que me tiña alcoholizado. Lembrei-me das moedas de ouro e do avión. Que cousa soñado. Así e todo, non me atrevín a crevar a pechadura, aínda que me proía a gana de facelo. Os ollos non se me cansaban de mirarla, nin as mans de darlle lomiños. Cheguei a quererlle máis que a todos os da casa. Para min era como unha estrela, unha cousa que se lle quere moito e non hai maneira de dicilo. Nunca tiven sorte, ni xogando a estornela, ni nas rifas da escola, e de súbito a caixiña. Mais sorte que a ninguén, a boa sorte toda xunta. E dime e botei unha ollada de arredor. Estaba só naquele anaco de resío. Todo o ambiente pareceume fermoso, como se estivese no ceo ou algo así. Ulido a venta, reunida a auga, ir e vir de borboletas, pero tiña que marchar. Era tarde e non quería que ninguén me viste ali. Dei un bico a caixiña e entrereina outra vez na area, con mentes de voltar e xuntadela pola tarde. Collín a sacha e enfiei a cara ao prado. O sol queimábame a testa e a canuga. Tornei a auga e guieina polas virtas, arredando estroballo e follatos. Meu pai non me deixaba facer os labores de viña, nin arar, pero fixérame a coidar do prado. Mentres corría a auga, senteime á sombra dun ameneiro. Baixábame a suor a trouzos. O tempo acababa de poñerse de treguada. Os novelos oscuros acochaban o sol. Coa sacha ao lombo, boteime polo camiño. Ainda non chegara a casa cando sentín caer pingueiras como a cocos. Chovía a reverquer. Arrollaban os camiños. Polo castro abaixo baixaban croios e molime. Os lóstregos e os tronos sacudían o mundo. Choveu a tarde inteira, e toda a noite. Pola mañá seguía chovendo. Dende o meu cuarto vin o río fora do seu sitio, fora do resío, ruxindo, esnicando xa a cabeceira do agro, pobre do meu tesouro, a enchenta barrera con el. Cando escampou e o río foi baixando, achegueime. Tiña ganas de pedirlle contas pola súa aduanada. Arramploume a caixiña, levoume a alegría, a ilusión de que era por fin un rapaz con boa sorte, porque atopara algo no rebusque do souto. Alá se foron as moedas de ouro e o avión. Soñei día e noite, para nada. A matogueira estaba descaída, coas follas murchas, reviradas, cobertas de lixos. Sentei o pé dela, levei as mans á cara e boteime a chorar. Vamos aquí por rematada a lectura nesta ocasión, coa intención de que o ano que ven non pode pasar que iramos completo, que non sería a primeira vez, porque xa o ano anterior conseguí chegar ata o final, o cual, por tanto, bueno, somos capaces de facelo, xa está demostrado. Eu simplemente quero de novo agradecer a vosa presencia xa aquí para recordar un día máis, un ano máis, a Xosé Neira Vilas e a súa obra inmortal. Como ben decía o amigo, pois Liñares, que el sabe se o ano que ven teremos que pensar no Día das Letras, se finalmente será nominado de Vilas ou non, e entón pois organizaremos algo parecido. De novo, gracias tamén á Fundación Carlos Velo por acompañarnos hoxe para lembrar esta amizade que mantiveron Neira Vilas e Carlos Velo. Simplemente eu quero recordarvos que este mércores estaremos na librería Pedreira para presentar Castelao en Cuba, a edición a cargo de Edicións do Castro, de Galaxia, do libro que previamente se publicou en Edicións do Castro, aproveitando os 75 anos do falecemento de Castelao, tamén no ano Castelao. E o 27 de novembro cumprirase 10 anos do pasamento de Neira Vilas e presentaremos aquí o seu epistolar con Alonso Montero. Temos a sorte de que Alonso Montero, que era a mesma idade que Neira Vilas, nos vai acompañar ese día, non será a primeira nem a segunda vez que veña aquí, nem a terceira, pero tenemos a sorte de que veña tamén, será a ocasión de novo de recordar a figura de Neira Vilas a través de outra figura tan importante como Alonso Montero. De novo, gracias. O ano que ven será outra vez o Día da Lectura e o Día de Neira Vilas. Gracias.